Boas. Gustan moito os contos galegos. Había un conto galego, un disque, proverbio. Había un conto galego que decía: Deus dalle pan a quen non ten dentes. Iso acontece moitas veces. Coas gaitas pasa o mesmo. E cos instrumentos. Normalmente, claro, un aprendiz de gaiteiro escoita algo e que bonito, como sona, vou comprar ese instrumento. Pero logo hai que tocalo. Logo hai que coller ese instrumento e tocalo. E se temos a sorte de que vendo artesano preparado para tocar, cojonudo. Male cando rompa a palleta. Cando rompa a palleta, aí ven o problema. E non falo por falar. Estou no vendo a diario, no taller, nos obradoiros onde paro. Moitas veces boto unha mañán nun obradoiro, unha mañán enteira, moitas veces, desde todas as semanas vou a obradoiros de gaita. E boto a mañán ali lidando, facendo cousas, non estou aprendendo. Entón, teño amigos que me deixan e aprendo con eles. E observo que entra xente, e entra xente e trae unha gaita porque rompeu a palleta. Traen unha gaita porque rompeu a palleta, hai que empalletar, está ben. En Madrid podo entendelo. En Galicia non. Galicia non podo entendelo. Non podo entendelo cando donde damos clases, donde vamos a que nos enseñen a dar clases, que isto é outra. Donde vamos a donde nos enseñen a dar clases, temos un mestre. E o mestre ten que lidar. Agora, temos xa algún detalle. A mí me encantaría, cando din clases de gaita nas bandas de gaitas, que todos os rapaces tuveran a mesma gaita. Non a gaita do mismo artesán, porque se falamos da gaita do mismo artesán, xa non falamos das mesmas gaitas. Cada gaita é distinta, salvo, claro, que a fajamos con máquinas de CNC, que fan as idénticas. Non hai erro. Varía a madeira, os nudos da madeira, a veta da madeira, iso tamén varía, pero gaitas van perfectas. A min iso non é un obradoiro de gaita tradicional. O obradoiro de gaita tradicional é outra cousa. Fanse as gaitas de forma tradicional, como se fixeron sempre. A man, con aqueles utensilios de sempre. Se utilizamos unha máquina CNC para construir unha gaita de forma completa, iso non é unha gaita tradicional. É unha gaita industrial. Son cousas distintas. Se a miña forma de velo, teño dereito a velo desta forma, cada un que vexa como queira. Pero claro, decía que Dios dalle pan a que non ten dentes. Nun comentario cunha amiga compañeira coetánea, así tamén de borde como a min, decía que claro, que coñecía algún zanfonista que tocaban a zanfona e quinta que estuveran desafinadas, sabe, igual, total, a xente non entende. Iso fixémolo sempre. O gaiteiro sempre tocamos desafinados, total, a xente como non entende. A ver, a xente entende. O que pasa é que a xente é tolerante, e vai o que vai. Eu cando vou a un magosto, vou a comer castañas, vou a estar ca xente do pobo, ca xente do barrio, onde vou, pero normalmente vou a un magosto no meu barrio, a estar ca miña xente. Vou a un magosto a comer castañas, que tamén os hai. Vou a un magosto a comer castañas. Non. Vou a un magosto a estar ca xente, a disfrutar, a bailar unha muñeira, unha jota, un paso doble, a escoitar o gaiteiro. Pero claro, logo hai xente que vai ao magosto a comer castañas e a ver como afinan os gaiteiros. Si saben ou non saben afinar. Tiene cojones isto. E iso lo hai. Vamos a un magosto dun barrio a mirar como afinan os gaiteiros. Tiene guasa, Eu vou a un magosto a comer castañas, a estar ca xente, a tomar unha taza de viño, a falar con aquela xente que non falei en todo o ano e a escoitar o gaiteiro afinado ou desafinado. Nunca, xa o dixen en algún vídeo,
se me ocurriu ir a escoitar un gaiteiro e cuchichear o oído do que está ao meu lado, que malos son, como desafinan, como... Non. Porque eu non vou a ver unha actuación dun gaiteiro para ver como afinan. Porque todos afinamos máis ou menos. Cando escoitamos o gaiteiro, hostia, como desafinan estes, hostia, non... Pero xa está, non lle damos máis valor que deixamos de disfrutar. É dicir, me vou a cabrear no magosto comendo castañas, porque o gaiteiro está desafinado. Estamos no magosto, ahora no mes de outubro, no mes de novembro. Un frío que te cajas, a chover, unha humedad que nin Cristo. Os gaiteiros que estuveron tomando un viño, unhas castañas, e agora teñen que subir o palco. Costa de afinar a gaitas. Que malos son os gaiteiros. Temos un problema de humanidade. E non o temos os gaiteiros, o temos na vida cotián, o temos cando estamos conducindo. Agora estou no coche e mira esa xente que está tola, chovendo máis, estamos tolos, estamos desquiciados. A vida que vivimos non nos gusta. Entón, pagámola co que conduce, co que fixo aquel mal, co meu pai, co miña nai, co gaiteiro. Iso é o que nos dedicamos. E é unha pena, é unha mágoa, dedicarnos a eso. Eu penso que seríamos moito máis felices se cando vamos a un magosto vamos a comer castañas, a falar ca xente, a tomar un viño, a divertirnos e a deixar de prestar tanta atención á afinación dos gaiteiros. E coido que non é un mal consello. Xurxo que ti eres... Non é mal consello. Mirar un gaiteiro ben afinado, temos que ir a mirar os gaiteiros profesionales, que saben o que fan, conhecen o instrumento, saben afinar, saben... Ahora, cando vamos a ver un grupo de barrio, unha escola, por favor, vamos a divertirnos. Vamos a ver que cousas fan que mellor non facemos nós, como meten aquel golpe de bombo en aquela muñeira que conocemos todos, como que tempo lle dan, como disfruta a xente que está ao redor deles. Non nos quedemos só con as cousas técnicas de un instrumento, que non deixa de ser un puñetero instrumento. Para min, o gran representante da gaita galega non é a gaita, é o gaiteiro. Tiña ganas de decirlo. Veña.